vente comigo, Octavio, que temos a Pitusa, creo que non está. Non lles digo máis. Non está Pitusa porque anda por aí adiante con eles. Bueno, Pitusa é unha convidada que se nos trouxe Octavio, que é un alma libre, saben vostedes. Pero bueno... Ay, Dios mío. Pero Pitusa vai a estar así toda a sección, non? Vai estar así, mira. Bueno, pois nada, ti mandas aquí, Octavio. Porque unha cousiña é que esta semana saiu un estudio que di Octavio que os cans poden chegar a falar. Claro que sí. Pregunta rápida, isto pode ser como cos loros? Pode ser como cos loros que lles ensinemos algo ou non? Mira, os cans non van chegar a falar nunca como falamos os seres humanos, pero sí se comunican, de tal maneira que podemos decir que sí que falan, se comunican entre eles e nós. Que está pasando aquí agora? Como temos aquí, que cousas hai aquí importantes? Mira, ora, atención, está poñendo ali atención, o rabo está bastante tranquilo, é dicir, cando está... E as orelliñas que as ten así como un pouco disparadas? Ahora vou facer algo que lle pode, sin bancala, pero vou facer asustada. Bótase para atrás, mete o rabo para atrás, velo, está metido aí atrás. E entonces, ahora voulle facer outra cousa. Senta. Senta. Aí. Vale. Está máis tranquila. Por qué? Por que está máis tranquila? Porque se sinte que está máis reforzada comigo, porque se sinte que está a correa tamén é un nexo de unión, e nós temos que traballar sobre as emocións, as emocións cognitivas e emocionales do can. É dicir, non solamente vale iso de séntate, déitate, como se facía antes, tipo militar, con todos os respetos para os militares, senón que temos que traballar co amor, temos que traballar ca paciencia, temos que traballar co coñecemento de causa de que é o que estamos a falar. Octavio, temos aí unhas imaxes, porque claro, para axudar a xente que teña un canciño, nos este vendo dende a casa, como podemos ler, por exemplo, se un can está enfadado, que nos pode incluso atacar, como non lo vai a facer ver o animal? Pois moito ollo, porque mira, se cadra ti estás nun sitio, cuidado, xa vemos o can que está ladrando, que está nunha cadea e que está botándose a ti, xa temos clarísimo que nos vai a trabar, casi seguro. Pero hai que ter moitísimo cuidado, porque se eu che conto que o can está movendo, por exemplo, o rabiño, tin-ton, e está tranquilo así, e fai tin-ton. Que quere dicir? Que nos pode trabar. En serio? Sí, porque está movendo o rabo, porque está na captura, está facendo presa, está ollando a ver a donde vai a cazar. E entonces, cando él está así, está como contento, está como alterado, quere ir a cazar. E cando vai cazar, que pasa despois cando pasa na caza? Que traba. Entonces, cuidadiño, porque non todos os cans, e non todos os gatos tampouco, que non veñen a conto, cando está movendo o rabo, fan eso. Tamén pode ser que estén ao acecho, é dicir, que vayan a cazar algo, unha paloma, unha pomba, un rato, calquera cousa, nós estamos nunha cafetería e arrinca o can, plaf! Pero como sabemos, e está movendo o rabo, entón, mira que simpático, o can está movendo o rabo. Pero hai cousas que son interesantísimas. Por exemplo, non yo vou mandar facer a cadela, pero vou non facer eu. Cuidado, que a xente non se asuste. Vou facer isto. Teño fame? Que significa? Teño fame? No, me estás poñendo moi incómodo. En serio? Tan incómodo como se eu che fixera isto. Claro, porque estamos como rompendo a barreira, non? E entonces, el bótase para atrás, ou ela, e che dice, non me marees. É como se che fixera, como decir, a ver así, como decir, date con cuidado. Se o can está facendo eso e non nos botamos para atrás e seguimos pensando que o can, ai, que lindo que nos vai lamer, vai nos lamber toda a man e todo demais, aí vai a trabada. Outra cousa importante, o can está cas orellas para atrás. Nin se vos ocurra, o can ou ten medo e nos vai trabar se nos acercamos, ou ten realmente medo, pero realmente o estamos molestando, estamos ocupando o seu lugar. Eu sempre poño este exemplo. Se ti vas nun ascensor, como vas? Normalmente vas así. Si, miramos o teito, non? Entonces, pero claro, ti imagínate que vas nun ascensor e alguén se che pon así. Claro, inquietante. En todo caso, inquietante. Entonces, ti xa te pos a defensiva. Entonces, ahora vou facer unha cousa, vou na poñer a defensiva. Tomade aí nota, mira.
Estate mirando con cara de que pasa. E agora voulle falar así un pouquiño, pero mira. Vale, e agora que vai facer? Dame unha patiña. Isto significa sumisión, significa estou aquí e non pasa nada, non te metas comigo, non teño ningún problema contigo. Vale? Sentámola outra vez, sentamos. Mira como levanta a pata ela sola. Está dicindo, teño un pouco de medo, este sitio non é meu, non vos metades comigo. Se non estuvera así, levantaría os pelos, poñeríase así un pouco, e miraría así. Xa. Pero hai outra cousa. A ver. Eu parezco loro, No, ti ata que non nos digan que cortemos, ti... Se pon os beizos así, Sí. así que non a quero molestar, os beiciños así, sería isto, así, os beizos para arriba, así. Sí. Quere decir claramente, non me toque la breva. Non me toque la breva. Bueno, estamos aprendéndose moitísimas cousas, Eu é que de cans non entendo moito, pero contigo estou aprendendo unha barbaridade. Octavio, que temos unha chamada, creo. Estáme dicindo aquí polo auricular. Non sei quen é, pero creo que é alguén que che quere facer algunha consulta. Gracia da Coruña. Hola, Gracia, bos días. Hola, moi bons días. Que tal, amiga? Sí. Bueno, que lle queres preguntar a Octavio? Pois estou moi dedicada a aprender, porque primeiro que nada tiña que darvos as grazas a vos por traer a Octavio sempre, e a Octavio por facernos aprender tanto. E xa que aproveito, non me quero enredar, pero xa que me tocou a chamada, podo facer 3 preguntas rápidas? Pois sí, se son 3 rapidiñas, Gracia. Sí. A ver, contanos. As persoas que vivimos solas, somos maiores, pois é unha maravilla ter os cans con nós, non? E como decía meu pai, os cans non falan porque é como os curas na confesión, que se chegan a contar o que ven, o que escoitan e o que pensan, sairíamos correndo, non? Teu pai era sabio. Pero eu quería preguntar, Octavio, queríache preguntar, por favor, si os cans teñen unha percepción extrasensorial, por decir así, porque tiña un veciño que resultou ser mala persona, pero os meus cans tiñanlle manía desde o minuto cero. E si eso pode ser porque ladrabanlle incluso de lonxe, non? E segundo, teño un dos cans que teño, non soporta que eu marche, entón empeza a uvear, e os demais siguen a coro, e fan un coro entre os 4 ouveando sempre que eu marcho, non? E terceira, os cans son superiores a nós, porque nós non nos entendemos, pero eles nos entenden a nosa linguaxe, porque, por exemplo, hai un par de días levantei e me dixen de hoxe o paseo vai ser curto, porque teño que traballar moito co ordenador. Fun a ducharme ou a sairen, tiña mordido o terrorista o cable de ordenador, así que non houbo traballo no ordenador. Como sabía? É dicir, eles entenden a nosa linguaxe máis que nos a eles. Que interesantes as 3 preguntas, Gracia. Vainas a responder agora, Octavio. Mándoche un biquiño, quédate atenta a ver o que nos conta aquí Octavio, vale? Un biquiño grande, Gracia. Que interesantes esas 3 cuestións. Imos que a primeira. Teñen esas intuiciones extrasensoriais? Non son intuicións, son, por así decirlo, percepcións que nós non desenrolamos, pero nós, se poidéramos desenrolar todo iso que teñen os cans, que están calados, están en silencio, e observan, entonces observanche os movimentos, observanche, non é a aura, senón que tamén podería ser, non o sei, pero estou falando de unha maneira científica, estou falando a Gracia de unha maneira científica. Entonces, eles ven como a mirada, se eu te miro dunha maneira, como me comporto contigo, se me aparto de ti, se te digo, hola, que tal, Rocío? Ou se te digo, hola. Entonces, todo isto os cans o perciben. E percíbeno e despois transmíteno uns aos outros. Vanos avisando e dicir, este home non mola. Pois, respondida a primeira pregunta, a segunda de Gracia era, voume da casa e o meu can sofre moitísimo.
Que podo facer? Bueno, voume da casa, o meu can sofre moitísimo, me imagino que te referirás ao tema de cando marcha o do ordenador e todo isto, non? No, sí, exacto, era a terceira Sí. pregunta, Sí, correcto. bueno, pois vamos a traballar aí sobre esa pregunta. Bueno, decirvos que, querida amiga, non é que che faga un castigo ni nada deso, abúrrese, frústrase, entende a mensaxe do que lle estás dicindo e decir, ahora vou marchar, entonces non é que entenda o vocablo, pero sí entende o tono. E entonces eso o enfada, de alguna maneira, decir, que non teño ganas de salir, pero non podo. Entonces é como se nós decimos, que cachis, non quero. Entonces dice, pois con que pago? Ora, el non sabe que o cable do ordenador non lle vai permitir Lle vai a fastidiar a traballar. xornada laboral, non o fan por fastidiar, Pero senón sí. porque nos quere moito. Octavio, grazas sempre.